Aquí estamos ca comitiva de pesca da Costa da Morte que viu a Bruselas invitada por Ana Miranda. Vamos facerlles unhas preguntas. Con que sensación saídes? Semella que Europa escoita, nota, valerá para algo que levamos feito? Bueno, pois penso eu son positivo nese aspecto. Eu penso que sí, que ten que valer para algo, non? Porque directamente xa as administracións tanto da Xunta como do Estado xa non nos permiten ter as xuntanzas, por exemplo, que tuvemos, sempre se nos poñen moitas máis trabas para ter este tipo de xuntanzas. Onte hoxe, polo menos, tivemos xuntanzas con diferentes xentes, todas pertenecentes todas que teñen que ver cos temas da política pesqueira común. Bueno, recíbenos, escóitanos, apuntan. Hai cousas que realmente non sabían, das que lle dixemos, e eu sí que son positivo, quero ser positivo, non? Entendo como, así que como fai 2 anos se conseguiu que non se prohibira o xeito aquí en Bruselas, que non se prohibira a pesca do xeito porque non entraba dentro da rede a deriva da que eles querían prohibir, conseguiuse que non se prohibira traendo unha pesca do xeito con unha comitiva de xeiteiros gallegos, non? Pois eu tamén quero ser positivo e bueno, entendo de que sí, que nos van a tomar en conta as nosas consideracións e espero que isto vai a ser o principio de un futuro máis digno para a pesca e para o marisqueo, non? Que lle parece a Pepe Formoso? Eu sigo confiando nas persoas e no sentido común delas. Sí que se pode entender de que cando non teñen a información tomen decisións que sean erróneas. Vir aquí a informalos, bueno, xa plantexa varias derivadas. A primeira é que teñamos que vir, non? Que xa deixa quizáis en mal lugar a todos aqueles que nos representan e que demostran que ao mellor hai prioridades para presentar os problemas que temos ou que ten o sector pesqueiro. E unha segunda derivada, eu creo que é que bueno, que desde que teñen a información o sentido común ten que prevalecer, e eu creo que con toda esta información que teñen tomarán as medidas axeitadas. Adiantaba Cuca, non? E é verdade, xa hai unha experiencia positiva cando se ven co do xeito, cando se enteraron do que era o xeito, tomáronse unhas medidas boas para o sector. Por que non tomalas agora? Agora, o lóxico sería que os nosos representantes tiveran a ben de ter toda esta información nos órganos de poder e de decisión que é Europa. Miro Louro Milucho, de Carnota, na Fundación Xenet. Hola, boas. Vamos a ver, eu son moderadamente optimista, tampouco reboso optimismo, senón que son algo escéptico ao respecto, porque é certo que houve unha receptividade total e absoluta, e incluso gratamente sorprendido porque o relator, o ponente do informe que están elaborando o borrador de reglamento para o Fondo Europeo Marítimo Pesqueiro para o Vindeiro Sensene, pois recolliu perfectamente, non, as nosas demandas plantexadas, e incluso se adiantou algunhas delas, non? Sorprendiu-me agradablemente, ainda que a experiencia dinos que normalmente suele tomarse nota, quedarse ben coa delegación, e despois actúase dunha forma moi distinta. Por iso que moderadamente optimista, con algún tipo de recelo, e o que hai que valorar positivamente, efectivamente, é que nos teñan recibido. Eu aí quero pôr en valor o gran traballo que está realizando Ana Miranda como europarlamentaria, con unha única parlamentaria a tempo parcial, porque leva un ano, ou vai únicamente estar un ano como europarlamentaria, pero cunha actividade frenética, é donde prácticamente está en todos os problemas que Galiza ten, e que en concreto o sector pesqueiro ten. Entonces, ojalá houvese moita xente con esa enerxía, con esa actividade que ten Ana Miranda para poder trasladar a problemática do sector pesqueiro. O sector pesqueiro creo que estuvo fantástico, ¿no? A forma que tuvo de plantexar as problemáticas foron de forma encomiable, ¿no? Evidentemente, pues, apelar ao sentido común
que hai cousas que creo que se van a recoller, evidentemente, e hai outras que xa de antemán sabemos que non vai ser así. É algo que polo cal estamos todos moi preocupados con o tema dos tax e cuotas, que se depende do principio de estabilidade relativa, foi un acordo tomado entre os distintos estados membros, e que é moi difícil de cambiar, porque precisamente o feito de estar en Europa condiciona precisamente eses tax e cuotas. Dende a Cofradía de Muros, Primitivo? Ben, eu non son moi optimista, a verdad. Xa van varias veces que veño aquí, varias veces que se nos atende moi ben, pero seguimos batendo ca mesma parede, que é o taque e cuota. Traballase por parte neste caso do BNG, estáse traballando todo o posible para poder polo encima da mesa. Seguimos tendo o mesmo problema de distinción de pesca artesanal do resto das flotas pesqueiras, que aínda non está moi definida, e todo eso lastra pois a nosa actividade como pescadores. Ahora, a partir do 2019, temos un reglamento do obligado cumplimento, como pode ser os desembarcos dos descartes, ao cal se nos está pedindo tamén unha solución por parte dos pescadores artesanales. A solución pasa, neste caso, como é o problema. O problema é un problema burocrático e a solución ten que ser burocrática tamén. Se non se dá unha salida desde o Europarlamento, desde os diferentes partidos, desde os diferentes gobernos dos diferentes países membros, pois seguiremos tendo ese problema encima da mesa. Cada día traballase máis e cada día inténtase solucionar este tipo de problemas, pero é político. Entonces pasa sempre polas mans dos políticos. Mais será dunha europarlamentaria combativa como Ana Miranda. Parece que o sector da pesca artesanal de Galicia non ten voz propia. Pode ser a plataforma LIFE ese voceiro e saltofalante do sector da pesca artesanal en Bruselas? LIFE conoce desde fai moito tempo como funciona a pesca artesanal en cada un dos mares europeos. Como non tamén conoce como funcionan as nosas costas en Galicia. LIFE eu creo que é un dos pilares que podemos ter aquí en Europa por a súa pesadez, o forte que pode petar encima de cada unha das institucións europeas. LIFE pode facer cambiar isto tamén. Cales foron exactamente as exixencias que presentou o sector ao longo destes días? A definición do que é a pesca artesanal, o trato diferenciado fora dos TAC e das cotas. Explícanos un pouco, Cuca. Bueno, pois foron moitos as demandas, non? Estás falando ti agora de, claro, que teña a pesca artesanal, que teña un trato diferenciado, non? Como pesca artesanal, como barcos pequenos de menos de 12 metros ou de máis de 12 metros, porque pode andar ao xeito un barco de 6 metros, pero tamén pode andar ao xeito un barco de máis de 12 metros. Ese trato diferenciado é que que saiban que non fan mareas grandes, fan mareas de 8 10 horas, andan ao día, van e veñen, non tiran peixo a mar, o sea, non teñen descartes xa, por lo que falaba agora Primitivo. Un barco de pesca artesanal prácticamente non ten descartes, trae todo para a terra, procura coller non moito peixe, pero procuran vendelo todo ben para ter unha boa rentabilidade dese peixe, non? Ter un trato diferenciado, quedar fora dos tax da Unión Europea son os dous puntos que máis falaron nestes 2 días de continuas xuntanzas, continuas reunións, actividade frenética, que é o que dicía antes Melucho. Ás veces os que estamos en política local queixámonos de como da actividade que é a política local, da activa que é, do que o sea, do pouco tempo que che deixa libre, pero podemos comprobar estes 2 días que a actividade de Ana Miranda aquí en Bruselas non ten nada que envexar ni nada o sea, que se pode comparar prácticamente co que é a política local. O que dixía antes aquí Primitivo tamén, dentro deses 2 puntos é algo que quedou aí, que claro, que nos din que non depende da Unión Europea que a pesca artesanal quede fora dos tax, que ten que haber un acordo de todos os estados que tomaron o acordo no seu día
para que se volva a retomar esa negociación e que poida quedar a flota artesanal fora dos tags. Ahora xa nós tamén nos poñeremos a traballar para reclamarlle. Sabemos que ten que ser o Estado ou a Xunta de Galicia quen ten que reclamar esa saída, non? Hai varias vías no Parlamento Europeo que se poden tomar para poder sacar esta vía. A Xujún está o da limpeza das rías, como da ría do Burgo, da ría de Ferrol e todas estas rías no tema xurídico do Parlamento Europeo, pois cousas como estas tamén poderían chegar aí. Basicamente son dos temas que se trataron, que tamén se tratou do marisqueo, non? E da acuicultura extensiva, como o mexillón, as bateas neste caso. Faise necesario un cambio na estrategia das políticas de axudas europeas, dos fondos FEDER, dos GALP e demais? Eu non teño ninguna dúbida, e así yo tuve unha ocasión de trasladar precisamente, non? Penso que é unha ferramenta moi importante contar con fondos nestes últimos períodos, e este próximo período pois é importantísimo, e ver se de unha vez por todas pois eses fondos comunitarios son destinados para incentivar a incorporación de xente nova ao sector ou a actividades directamente vencelladas ao sector. O sea, hai que ilusionar a xente para que emprendan e se poñan en marcha proxectos e que vayan encaminhados á mellora da comercialización, a posta en valor dos produtos da pesca, e é algo que na actualidade non se están vendo, porque a maior parte dos proxectos que se presentan ao GALP son proxectos destinados principalmente, mayoritariamente ao turismo. Entonces, sempre son prácticamente os mismos promotores, hai pouca presencia de promotores relacionados co sector pesqueiro, polo cal tamén é lógico, se temos en conta a incertidumbre que sobrevoa nos portos pesqueiros e sobre as comunidades pesqueiras, cando en realidade o que están dicindo é que non poden pescar determinadas especies, teñen que traer para a terra todo o que pescan, podense esgotar a partir de primeiros de xaneiro deste ano 2019, co tema da lei de descartes, pode ser un auténtico caos dentro do sector pesqueiro, e pode darse o caso de que a mitad de ano pois xa non teñan que pescar e teñan que amarrar. Entonces, ante ese panorama, que é o que lle espera? O sea, poden embarcarse nun proxecto relacionado de diversificación, relacionado co sector, cando sobre eles sobrevoa esta incertidumbre. A verdade é que é complicado. Entonces, é certo que as ferramentas financeiras están aí para que todos os promotores se podan aproveitar, e tamén o sector pesqueiro, pero certo é que na práctica non se están aproveitando os fondos a xente do sector. Entonces, aí hai que afondar os grupos da acción costeira, e nós aquí dixémoslle tamén que as políticas europeas se tiñan que pôr en marcha medidas para ilusionar a xente. É preciso ilusionar a xente, que non haxa políticas para abrirlle a porta para que abandone o sector pesqueiro. É necesario abrirlle as portas para que entre e aposten pola pesca, e como a pesca é unha profesión de futuro, é unha profesión digna, cousa que na actualidade a percepción xeral dos mariñeiros, mariscadoras, non é esa. Os consellos que lle dan aos fillos realmente non é que sigan o seu camiño, senón que é outro moi distinto. Estudia, faite un home ou unha muller de proveito, pero a pesca non veñas porque a pesca é útil. O sea, normalmente é un mensaxe xenalizado que se suele dar. O sea, aí, nesse sentido, nos fixemos ver que hai que ilusionar a xente, hai que pôr ferramentas financeiras para axudar a xente para que podan emprender e podan pôr proxectos que poñan en valor os produtos da pesca e que, ao fin e ao cabo, fijen población nun territorio tan importante como é a Costa da Morte, que viviu sempre do mar e que quer seguir vivindo do mar, e cunha premisa: quer seguir pescando, simplemente que lle deixen pescar. É tan fácil como iso. Coñezo o mundo da promoción, dos GALP, dos fondos europeos, coñezos ben, e sí que vexo que é unha ferramenta válida.
unha ferramenta a utilizar para todos, pero vexo esa dificultade. Eu diría que está sin engrasar esa ferramenta para que as administracións, neste caso, poidan ofrecer produto a cofradías e a un sector que lle costa traballo dinamizar eses fondos, precisamente porque son asociacións que teñen unha burocracia moi lenta que moitas veces non encaixa dentro desas requisitos que che obliga a levar adiante, non? Eso por unha banda. E por outra, se me permitides, tamén faría unha crítica desde fora, non? Que eu creo que é o que se nos reprocha e se nos achaca casi sempre, é a falta de unión do propio sector. Cada vez que abrimos a boca e se vai a reclamar algo, sempre se di, pero se non estades unidos, a onde imos? Eu creo que é un dos talóns de Aquiles deste sector. Pódese intentar facer a guerra cada un pola súa conta, pero é importante que o sector este unido cara ás administracións. Eu creo que se tería moito máis en conta e moito máis en serio. Sería interesante recuperar a ferramenta da Reserva Mariña? Penso que sí. Eu creo que é unha ferramenta que non todo o mundo entende, pero é unha ferramenta que crearía un espacio diferenciado, tanto na súa xestión como no seu control, como no establecemento de dereitos para os propios pescadores. É unha ferramenta de xestión, máis ben, pero a xente entendeu como unha ferramenta de conservación, entonces aí hai problemas. Hasta que realmente sepamos como se enchufa o taladro, malamente vamos ser capaces de facer un furado na parede. Algo que engadir, Milucho, sobre a Gran Reserva Mariña, o proxecto da Gran Reserva Mariña da Costa da Morte? Pois pouco máis, resolvino bastante ben primitivo. Eu creo que é unha ferramenta como outras, válida, totalmente válida, e falta aquí sí que foi falla o compromiso real por parte da administración pesqueira, neste caso a autonómica, para pôr en marcha esta ferramenta que, entre outras cousas, non é ningún invento novo, está experimentado en outras latitudes do territorio do Estado español. Entonces só falta compromiso e os resultados con paciencia chegan. Pois é claro, que non podemos permitir esperar é que a volta de pouco tempo pois que o rapaz empeza a andar antes de tempo. O rapaz hai uns tempos e o rapaz hai de andar cando chega o momento de andar, pero non lle podemos soltar a man porque posiblemente se soltamos a man o primeiro que a experiencia de o que vai facer é pegarse un batacazo contra a chave. Se seguimos co símil de Milucho, a día de hoxe a sociedade nos obriga a ter garderías para cuidar dos nosos pequenos. Eu creo que no mundo do mar tamén temos que cuidar a especie, é que se críe, é que nasza, é que se reproduza, e cando sea maior xa se soltará para que sexan pescados. Moitas gracias.